A ampla tradición industrial do concello de Cervo desde o século XVIII deixou pegada no seu territorio a través do tempo. Un percorrido a rentes dunha antiga canle que remata nunha fermosa fervenza, que é coñecido como Paseo dos Namorados, os restos das antigas fábricas de siderurxia Louza, o Camiño Real ou a Casa da Administración son algúns dos elementos que forman parte do conxunto histórico-artístico de Sargadelos. Na vila de San Ciprián atopamos as antigas fábricas de salgadura, vestixios doutra época convertidos en museos ao aire libre, alén do Museo Provincial do Mar, o máis antigo de Galicia. E desde outra época ata hoxe, tras 7 xeracións, na carpintería de Ribeira Francisco Fra Rico séguense a construir embarcacións de madeira de modo íntegramente artesanal. Mais nun patrimonio tan extenso non poderían faltar capelas, igrexas e cruceiros centenarios, sen deixar atrás a arquitectura civil, como a ponte medieval do Vao, que forma parte da paisaxe atravesando o río Cobo.